todos, somos Sara e María e hoxe imos falar sobre os ovarios. Os ovarios son coñecidos como un órgano propio das mulleres, pero sabedes o que son en realidade? Pois, imos mirar algunhas fontes de referencia, comenzando coa Real Academia Galega. Segundo a RAG, un ovario pode ser un órgano femenino muller que produce óvulos ou, en términos de botánica, na parte inferior do pistilo, produtora de óvulos tamén. É moi interesante, verdade? Outras definicións que podemos atopar deste termo podemos atopar en Digalego. A primeira, trátase dunha glándula dotada de dobre función que cumpre a función de formación de óvulos e tamén da secreción de estróxenos e progesterona. Podemos atopar unha a cada un dos lados do útero, nunha cavidade interna da cavidade pelviana do peritoneo que se denomina ligamento ancho. A segunda, trátase dunha moldura con perfil de cuarto vocel dotada de óvulos. Aquí é moi interesante, imos aprender máis sobre este termo. Os ovarios son dos órganos pequenos e ovalados, situados a ambos extremos do útero. Están suxeitos por uns ligamentos e están formados por dúas partes. Temos a corteza, que é a que contén os folículos ováricos, e temos a médula, que ten os vasos sanguíneos linfáticos e nerviosos. Os ovarios van cambiando co ciclo. O folículo medra, madura e libera o ocito, ou que coñece tamén como a fase de ovulación. Tamén produce hormonas como a progesterona e os estróxenos que regulan o ciclo reproductivo. Os ovarios, como moitas outras palabras que usamos no noso día a día, ten unha serie de frases feitas. Por exemplo, bótalle un par de ovarios. Ten os ovarios ben postos e fai falla ter máis ovarios para facer isto. En canto a refráns coa palabra ovario, non hai moitos, xa que estes foron creados nunha época na que predominaba a linguaxe masculina. O bo é que podemos adaptaros á linguaxe actual. Algúns quedarían como os seguintes. Con ovarios e valor, a vida é que sen temor, e máis vale ovarios con sentidiño ca forza sentino. Para finalizar, deixamos aquí unha serie de curiosidades que capaz non sabiades sobre este tema. A primeira é que teñen o tamaño dunha noz. Que curioso, verdade? Despois, son sensibles ao estrés e producen a célula humana máis grande do corpo, que é o neno. Despois, na súa terminoloxía, provén da palabra ovum masarium, que significa lugar onde nace o ovo. Definitivamente, o ovario é un órgano esencial no aparello reproductor femenino, un termo cargado de significado e de importancia. E con isto, despedímonos. Esperamos que vos gustase moito o vídeo e que aprendestedes moito. Moitas grazas por atender ao noso vídeo. Ata a próxima!